A cidade da Coruña está de actualidade porque sae unha canción do novo disco de Rosalía que se acaba de publicar ao parecer por erro. En Reliquia, que así se chama o tema, a cantante lembra algo que lle pasou durante a súa actuación no Coliseo no ano 2022. Rosalía vai adiantando temas do seu novo disco Lux a contagotas. O 20 de outubro publicou o primeiro vídeo oficial para adiantar que o disco completo se presentaría este venres. Pero este martes un segundo tema, Reliquia, puídose escoitar nunha plataforma musical. Estivo accesible só arredor dunha hora, porque supostamente o de publicalo xa foi un erro. No relatorio de cousas que lle pasaron en distintos lugares de todo o mundo, a cantante incluía o que lle pasou na Coruña hai 3 anos durante o concerto da xira de Motomami no Coliseum. Me parece genial que la mencione, la verdad, muy bien. Que a mencione unha personaxe como Rosalía é un gran logro para a nosa cidade, penso. Na coreografía dun dos temas daquela xira, Rosalía simulaba que cortaba unha guedella do pelo e sentarse conta no concerto da Coruña cortouna de verdade. Os coruñeses prevén que isto lle vai dar á súa cidade unha repercusión global. Mucha publicidad, o sea que esto seguramente se llene nada más que por eso. Eu supongo que a xente que escoite Rosalía teña de referencia, pois sí, influirá de certa maneira.